Saramago fez da cidade de Lisboa máis unha personaxe da súa obra e debe a Lisboa unha das mellores definicións algunha vez feitas dela. O lugar onde o mar acaba e a terra comeza. Definiu o Nobel, apelando ao carácter marítimo de unha cidade e de un país que olla sempre para o mare e continúa a preservar, filtrada pela saudade, a grandeza dun imperio en que, como no español, o sol nunca se põe. Obras de Saramago, levantado do xao, memorial do convento, o ano da morte de Ricardo Reis e historia de cerca de Lisboa, serven de guía turístico para percorrer Alfama, o Castelo, a Baixa, o Barrio Alto e o Xado. E foi aquí, na Praza do Rocío, en que nos encontramos onde se coñeceran os personaxes Brimunda e Baltasare.